Ben, boas noites, benvidos un xoves máis a esta canle de Luz de Tea, a esta canle de Twitch. Hoxe directo pois ás bravas, como todos os xoves. E o tema que imos a tratar son mancias que non coñecías ou que escoitaches falar delas poucas veces. Este é o tema, porque a verdade é que quixen poñer creativa, pero creo que ao final as mancias que escollín son máis ou menos coñecidas. Pero bueno, imos explorar este mundo das mancias. Por se non sabes o que é, mancia ven do grego manteia, mantis, manteia, que significa adiviñación. O sea, é dicir, son todas esas artes que ao longo do tempo os seres humanos inventaron para tratar de coñecer cal iba a ser o seu futuro. Claro, isto dito así sonos un pouco a horóscopo e New Age, pero non é tanto así, senón que moitas veces os rituais de adiviñación facíanse dentro dun contexto religioso e máis dentro dun contexto comunitario, como imos a ver algunha que aínda se practica hoxe en día, e que tiñan por fin coñecer os auspicios dos deuses con respecto, por exemplo, ao clima ou ás colleitas ou ao beneficio de iniciar unha guerra ou de non iniciala, non? Entón, tiñan un sentido relixioso, tiñan un sentido para a comunidade e tiñan tamén un sentido a nivel individual. Era moito máis que unha superstición. Aínda así, tamén na época clásica, nas culturas antigas, había un tipo de adiviñación que era o vencellado ao ámbito religioso, que era o que se entendía por un saber que debe entrenarse, practicarse, e que ten certa solemnidade, e había boas noites Blanco Loureiro, que acaba de chegar. Está en publi, estades vos comendo publicidade, eu aquí soltando o rollo. Bueno, vou continuo. Xa chega, xa estás, vale. Estaba a facer unha introducción sobre o que son as mancias. Claro, acabo de dar cuenta que igual todos chegastedes e vos comistedes aquí os anuncios e non me estabades a escoitar. Bueno, o caso é que as mancias son as artes de adiviñación que máis ou menos grosso modo hai na antigüidade dábanse dentro dun contexto religioso e solemne, aínda que tamén había outra serie de artes adiviñatorias que practicaba o pobo fora dese contexto religioso e que sí que eran tamén denostadas, non? Un pouco é a mesma dicotomía que vemos hoxe en día, non? Que hai un amparo religioso para certas prácticas e as prácticas que non están dentro dese amparo religioso son tidas por superstición, aínda que sexan exactamente o mesmo. Poñer por caso ter auga bendita de igrexa, sería como algo amparado, non, polo dogma religioso. Ter auga dunha fonte na que ti crees que ten unha enerxía especial e levala como amuleto ou usala como protector na casa sería considerado como superstición. Sin embargo, é o mesmo, non? Pois un pouco pasaría o mesmo tamén con estas artes adiviñatorias, non? E, por suposto, porque sempre existiron charlatáns, tamén na Grecia clásica, no Exipto dos faraóns, e hoxe en día. E diso non nos libraremos nunca os seres humanos. No meu faiado tamén hai auga bendita nunha botella. Hai varias botellas de auga bendita de cada ano. Ás veces desfágome dunhas cantas, pero cada ano repoño. Entón, teño aí como un surtido, como tas riojas, pois augas benditas de cada ano. En fin, aparte diso, xa me queixei por Facebook, voume queixar agora no directo tamén. Teño este ollo, teño un orzuelo, un tirizó, doeme bastante. De feito, teño tamén... Non se ve en cámara,
A verdade é que non se ve, pero eu noto. Entón, estou como un pouco pacha da vista, por se me notades cansada ou algo así, sobre todo é por iso. Teño os ollos algo vermellos. Bueno, volvendo ao tema das marcias, claro, eu releín a semana pasada o banquete de Platón. Poderíame poñer a disertar aquí sobre o amor platónico e todo iso, pero non, porque non me interesa iso. Que a primeira vez que o lín pasei isto por alto. Pasei isto por alto, pero claro, ahora o releelo e estar metida máis nestos temas chamou má atención que varias veces falan das artes adiviñatorias. Por exemplo, o primeiro mencionalas é Erixímaco. Sabedes que no banquete de Platón non vos quero dar moito a chapa, porque todos temos ese trauma do instituto con Platón e Aristóteles, entón tampouco vos quero dar a chapa. Pero o banquete realmente ten unha cousa que non che contan os profesores de filosofía. O banquete pois é literalmente un banquete de un señor, de Agatón, que invita aos seus amigotes á casa para comer e para beber. O sea, unha comida de borrachos. De feito, están de resaca do día anterior, porque o día anterior Agatón celebrou, creo que unha victoria, non? Entón houve unha gran festa en Atenas e todo o mundo bebeu hasta non poder máis, e ese día están de resaca. O sea, é unha comida de resacosos que quedan para seguir bebendo. De feito, comen, porque primeiro comían e despois bebían, e antes de beber fan un rezo a Dioniso. Boa noite, tais. Non, creo que chegas no mellor momento, porque estou a contar que o banquete de Platón é unha reunión de xente resacosa que queda para comer. Chegaches á mellor parte. Un día normal en Atenas nesa época, exactamente, Blanco Loureiro. É un día normal en Atenas. Entonces, bueno, invitan a Sócrates, non? Sócrates polo camiño atópase con outro, que non me acordo como se chama, e dille, va, vente que non pasa nada. Entón, resulta que o tipo dice, va, non sei se lle sentará ben a Agatón, que vai a Sócrates, en plan, que sí, que veñas, que non pasa nada. E ali que chegan, e sentanse e poñense a comer. Bueno, Sócrates quedouse fora un cacho meditando nun portal porque tivo unha idea, parece ser que Sócrates era así, tiña unha idea e de repente pasaba todo o día parado meditando. Entón, dali a un cacho chega Sócrates, ¿no? Cando xa van pola metade da comida. Era para recopilar puriños para morder as teas, mal pensadas. Ai, tais. Entón, como todos están resacosos e non teñen ganas de seguir bebendo, pero xa que están ali algo hai que beber e algo hai que facer, deciden que non van beber moito, só moderadamente, e mentras para entretense van eloxear o amor, non? Facer un encomio do amor. Entón comeza Erixímaco. Erixímaco di que hai, ven a decir, máis ou menos, que hai dous tipos de amor, dúas deusas, non? Do amor, que unha é a Venus Urania e outra é a Venus Pandemos. A Urania é a celestial, a que rixe todas as cousas boas, e a Pandemos é a vulgar, a que te inclina ás paixóns. É dicir, se ti amas, pero non só carnalmente, pois é Venus Urania que te impulsa, pero se ti eres un colibrí que vai de flor en flor e só pensa niso, pois estarías posuído e máis inclinado ás forzas da Venus Pandemos, que non son tan loables nin tan virtuosas, non? Entón, Erixímaco ven a decir que todo o universo está rexido por estes dous tipos de amor, e que o correcto equilibrio destes dous tipos de amor fai que o universo se mova correctamente. Cando hai un desequilibrio, cando predomina Venus Pandemos, pois afecta incluso ao clima. Entón, un clima en armonía é un clima con amor uraniano, pero un clima que se volve, pois de repente que non é época de chuvias, se inundan as colleitas e se perde todo, pois é un clima máis de Urania Pandemos. Entón, ou seja, Pandemos rixe a todos os homes a tal hora. Pois, por exemplo,
Entón, máis ou menos, grosso modo, é o que ven a dicir Grixímaco. Entonces di que é algo que me pareceu moi bonito, en la que despois habería que discutir, como eles despois discuten sobre o que dixo cada un, despois habería que discutilo. Pois que eles siguen discutindo sobre amor e non sobre as mancias. Nos podemos discutir sobre as mancias, aunque non viñamos resacosos, nin estamos nun banquete, ni tal, pero bueno, en fin. Entonces, el di que tamén o amor preside as mancias ou as artes das mancias, porque o cometido destas artes é vixiar e curar os amantes. Porque esta arte é a súa vez artesá da amizade entre os deuses e os homes polo coñecemento das tendencias amorosas dos homes, daquelas que teñen un fin lícito e piadoso. É dicir, que a través da mántica, o quen consulta, ou cando se fai consulta, o que se está a observar é as tendencias amorosas. Pois se vai a consultar como vai ser o clima, pois que se vai a predominar o uraniano ou pandemos, o vulgar, pois o mesmo se hai o seu consultante, pois está máis dominado polo virtuoso, polo uraniano, ou máis inclinado ás paixóns e aos vicios e ao goce da vida, que tamén é un goce, pero en excesos. Ben? Esa sería a idea de Grixímaco, pareceume pois moi bonita esta maneira de ver que quen consulta, quen acude ao arúspice ou a quen lle vai facer a consulta, vai a mirar cales son os seus equilibrios de amor, non? Pareceume moi curioso esta maneira de expresarlo. Agatón, que é como se dice? Agatón é o propietario da casa, é o que invitou a todos, vale? Non me sale agora a palabra. É o... Como se dice? O anfitrión, home, o anfitrión, non me salía a palabra. Agatón, cando lle toca o turno de falar a él, tamén di, incluso a arte de disparar o arco, a medicina e a arte da adiviñación descubriunas Apolo baixo a guía do desexo e do amor. De sorte que el tamén pode ter sido discípulo de amor, porque para Agatón o amor é un medio de coñecemento. Esta é unha das ideas tamén sobre o amor platónico. Cando estudiastes en filosofía, tuveron polo que explicar. Que o amor é un medio de coñecemento. Ti, cando desexas algo, cando te sintes moi atraído por algo, intentas coñecelo. Tanto se estamos a falar da túa persona amada, como se estamos a falar dunha arte que te enche. Entón, Agatón di, todas aquelas persoas que estiveron baixo o influxo do amor practicando unha arte, foron os que chegaron a ser excelsos nesa arte, e aqueles que a practican con disgusto nunca van a chegar a ser excelsos, ou aqueles que non con disgusto, pero que lles dá igual, sabes, que, bueno, hai no que facer porque hai que facer. Pero aqueles que de verdade sinten desexo e atracción polo coñecemento de todos os secretos desa arte, chegan a ser excelsos, e iso é por medio do amor, o amor como camiño, como desexo, non? E despois chega Diotima. Diotima é a mellor de todas. Porque esta é outra cousa que tampouco se conta ben, porque seguro que escoitástedes que Diotima era unha das invitadas no banquete de Platón. Bueno, pois Diotima non é invitada, senón que cando lle toca falar a Sócrates, Sócrates di, ou seja, se o faz con paixón, sí, con paixón, pero non só paixón, porque eu entendo paixón como arranque de momento, senón como cando pasa a paixón que che queda esa inclinación de seguir por ese camiño. Sí, cando se fan as cousas con paixón, exacto. Bueno, volvamos a Diotima. Pues quería soltar este rollo, pero moloume moito, así que teño que contalo. Diotima non está invitada no banquete, porque isto sempre se conta mal, lino tropecentas veces mal, eu non me acordaba, agora que o releín digo, pero é verdad, que Diotima é unha señora que Sócrates coñeceu, non sei exactamente onde, Sócrates sabía da súa fama e foi aprender onda ela. Vale, entón Sócrates negase a facer un encomio ao amor
porque di que el que non sabe nada e que non sería capaz e que non sei canto, pero que en cambio vai contar o que dixo o que aprendeu de Diotima. E Diotima non vamos entrar no que conta sobre o amor, pero basicamente levalles a contraria a todos e damos os argumentos, todo hai que dicilo, Diotima, ámote. E ela entende que o amor non é un dos deuses supremos, non é a orde cósmica, senón que é un mensaxeiro que transmite aos deuses as cousas humanas e os homes as cousas divinas. E, polo tanto, é un xenio, como un Hermes, como un xenecillo, como os putis eses que saen nos cadros voando, como ánxeles, e hai toda esa serie de xenios que comunican aos deuses cos homes e os homes cos deuses, e por eso os homes que son excelsos nunha arte son homes xeniais, porque teñen moita comunicación co divino. Tim Diotima, exacto. Colocándose entre uns e os outros, é dicir, entre os homes e os deuses, enche ese espacio baleiro, de maneira que todo quede ligado consigo mesmo. Entonces, o amor sería como o pegamento do mundo tamén, ¿no? O que está entre varias cousas. A través del discorre a arte adivinatoria na súa totalidade e a arte dos sacerdotes relativo aos sacrificios, ás iniciacións, aos encantos, ás mánticas e á maxia. Porque obvio que se o amor é o mensaxeiro e a canle e a comunicación entre os homes e o divino e os homes, pois a todas aquelas artes que rexen precisamente esa comunicación, pois están ao servicio do amor, non? Ou utilizan o amor como canle. Entón, esa é a idea de Diotima. Parece unha maneira moi interesante de ver as mancias a través dos ollos dos antigos, non? De quitarnos un pouco as ideas que temos hoxe en día de quitarnos palabras como superstición, esas cousas, e entrar un pouco na idea do que son as mancias e como e por que se utilizan e por que os seres humanos sempre tivemos esa necesidade, tivemos e seguimos tendo, e nunca vamos deixala, sempre vamos ter esa necesidade de coñecer, de predecir, de intentar adiantarnos, non, a incertidume que nos provoca o futuro e a incertidume que nos provoca o propio vivir. Entonces, parecíame unha boa introducción. E agora sí, vamos ao máis divertido do asunto. E, bueno, despois, pois, sei no por quitais que, eu que sei, pois en Reiki, pois falase de canalizacións de enerxías, hai toda unha maneira de explicar como funciona isto, depende do sistema que utilices, non? Pero, bueno, era unha maneira interesante de ver como o vían os antigos, de repasar o banquete de Platón e de introducirnos e de quitarnos un pouco pois esas ideas de que se superstición, que se tonterías, que se non sei que, e entender que sempre foi un anhelo humano, que sempre estivo aí. Entonces, teño por aquí PowerPoint. Tampouco os vou dar moito a chapa. Entonces, a primeira dos sistemas de adiviñación, que en realidad esta non é unha manteia. Utilizan manteillas, pero non atopei cales exactamente. Pero esta é unha ceremonia que se chama Xooi, que se fai en Senegal. Está inscrita dende 2013 na lista representativa do Patrimonio Cultural Inmaterial da Humanidade. E é un ritual comunitario que se fai en Senegal sempre antes da tempada de chuvias. Fano nas plazas ou nos sitios comuns, reúnese todo o pobo en círculo e dentro colócanse os médiums ou adiviñadores, que na súa lingua chamanse saltiges ou sáltigues, non sei como se pronuncia. Mestres videntes. Entón, eles van respondendo preguntas normalmente pois sobre o clima, as colleitas, as enfermidades, que alimentos será mellor comer, bueno, cousas que son como de interés comunitario. Fano durante toda a noite
E a verdade é que intercalan tamén música, danza e polo que vin, algunha serie de técnicas adiviñatorias a través de cunchas de cauri ou tamén como canalización, como se eles soltaran aí profecías, non, de como vai a pasarse o ano. Nos pareceu moi interesante ver este ritual que se fai de maneira comunitaria, asisten todos teñen gran interés e ademais, pois iso fanse preguntas de como van a ser as colleitas, de como vai ser o clima, en fin. De feito, vin un vídeo por aí de que había un adiviño, porque creo que deu unha sensación de que como que compiten un pouco tamén entre eles a ver quen acerta máis cousas durante o ano, porque había un que estaba como dicindo: vós que non me fixestedes caso o ano pasado, ristedes vos de min, porque dixen non sei que, pois vistes que se cumpliu. E unha cousa así, como un come en Bruxil, mola, pois sí. E despois hai este outro sistema. Este pode ser coñecidos para algunhas persoas, para min era só coñecido de nome e sigue sendo moi enigmático, verdade, que non entendo moi ben como funciona, que é o sistema IFA. O sistema IFA é un sistema adiviñatorio propio da rexión de Yoruba, da relixión Yoruba de Nixeria. Está na lista de patrimonio inmaterial, de patrimonio cultural inmaterial da humanidade dende 2008. Entonces, o sistema IFA non sei exactamente como explicárvolo, pero digamos que a través dese colgante que ves aí que se chama o pele e a través de sementes de palmeira sacan un código numérico que despois se representa nesa táboa de adiviñación con unha serie de marcas verticais. Ben? Ese código numérico correspóndese a 256 ideogramas que veñen a representar eventos universais da vida de calquer persoa. Non me estades a entender nada. Sei que é difícil de entender, pero se vos digo que me recorda o sistema do I Ching, igual xa me entendedes un pouquiño mellor. E se non sabedes o que é o I Ching, pois despois de que vos solte toda a chapa, pois miramos un pouco como funciona o I Ching, porque tamén é rariño de narices. O caso é que este sistema IFA parece que é como unha condensación filosófica de todo o pensamento yoruba. É bastante interesante. Pois, se vos estou a dicir que parece un pouco o I Ching, como ditais que era o que ibas a dicir, e xa sabedes como é o I Ching, non? Como o camiño da sabiduría, pois podedes imaxinar que hai moito coñecemento condensado nestes ideogramas do IFA. Se vos interesa, porque eu atopei antes un artigo sobre iso, pero como non me deu tempo a lelo, porque foi pola tarde, porque isto é ás bravas, pois se vos interesa, podedes buscar La poética adivinatoria de IFA, transculturación yoruba en la escritura caribeña, de Carlos Cardoso Guerra. E aí ides a topar pois unha serie de poemas que se corresponden cos ideogramas e que se corresponden pois iso, con eventos vitais ou con cousas que se poden interpretar máis ou menos que acontecen pois na vida dunha persoa. Non sei se me entendistes algo, porque este é difícil de narices. Home, en Galicia hai mancias, claro que hai mancias. Hai moitas. Pero espera, o que iba a contarvos, que esa cadea que vedes aí ao lado, o que se fai é lanzala ao aire, e según caen as cunchas por un lado ou por outro, de aí sacas o código numérico, que é un pouco como as variñas de 1000 flores do I Ching. O título do artigo voulo escribir. Na historia de IFA.
caribeña. Carlos Cardoso Guerra, Uni de Las Palmas de Gran Canaria. E, por certo, co nome de Ifa é o nome de Ifa Orunmita, que é o deus da sabiduría na relixión yoruba. Que as súas cores son a verde e a negra, creo lembrar, non? Aí, a relixión yoruba coas cores é moi interesante. Dábame para un simbolicor se algún día consigo entender algo. Teño que meter a fondo nese tema. Dille tais a Blanco Loureiro se nunca viches usar a peneira co péndulo. A costinomancia, amigos, a costinomancia. Pero como diso xa falei, algunha vez dixen, pois esa xa é de todos coñecida, non? Xa vexo que non. Igual, claro, ao final deste directo temos que tratala un pouco. Despois temos, por exemplo, unha moi curiosiña que é a metoscopia. A metoscopia é a descripción da personalidade e predicción dos eventos da súa vida a través da lectura das liñas da súa fronte. Iso que vedes aí á esquerda, olvidadevos do da dereita, á esquerda onde pon metoroscopía, vedes que está a cara, pois a fronte como seccionada e cada sección corresponde a un dos planetas astrolóxicos, vale? O mesmo, pois, o que vedes á dereita, que sería a cara, pois, tamén con seccións referentes aos sistemas, aos planetas astrolóxicos. Isaac Luria, que foi un cabalista do século XVI, utilizaba a metoscopía, pero o que el decía era que nas liñas da fronte o que se vía eran letras hebreas, e a través das letras hebreas que vía facía prediccións en base a elas, non? A cábala de Isaac Luria. Creo que no Zohar tamén hai algunha descripción sobre metoscopía e quiromancia, hai algunha indicación, non estou moi segura, pero bueno, entre os cabalistas a quiromancia, por exemplo, foi e é unha mancia moi importante. O señor ese parece un trapeiro con tatuaxes na cara. Que esta imaxe que vos poño aquí á dereita correspóndese máis con outro tipo de adiviñación que é a moleomancia. E a moleomancia é a adiviñación por medio dos lunares que ten unha persoa. Hai un manual grego que se atribúe a un tal Melampo e que se titula Peri Elaion tus somatos, ao redor das olivas do corpo, que creo que despois foi traducido tamén ao turco, bueno, un rollo moi raro. En Occidente, isto é anecdótico e que existe este tratado de Melampo é máis ou menos tamén anecdótico. Non lle dimos moita importancia ás marcas na pel, pero hai un sitio neste planeta onde lle dan moita importancia, que é Corea. En Corea a moleomancia é algo moi vixente. Hoxe en día consúltanse sobre os lunares, de feito, fanse consultas sobre eles e depende se o lunar pois trae bos augurios ou trae malos augurios, deciden quitalo ou non quitalo. Aínda que en Corea son moi proclibles a quitar todo porque o seu ideal de beleza xa sabes que é esa pel de porcelana que parece que non teñen poros e que é todo super perfecto e super joven e lozano, aínda que teñas 70 anos. Bueno, estes coreanos aquí obsesionados coa beleza e a eterna xuventude, entón son moi tendentes a quitalos. Pero antes diso, normalmente van a consultar a unha bruxa ou unha adiviña para que lles diga se é mellor deixalo ou quitalo. Que eu aquí sempre digo, non entendo esta lógica, porque se ti naciches con un lunar ou che saiu un lunar e iso é augurio de algo, que máis dá que o quites? Estás matando ao mensaxeiro, pero a mensaxe segue aí, sabes? Isto é algo que nunca entendín de todo, pero bueno. Esa coñecía dos lunares de Blanco Loureiro, pois eu teño varios lunares na cara.
Despois chegamos a outra que non sei se coñecedes, esta tamén é bastante coñecida, creo que non vou sorprender as máis expertas no tema, non as vou a sorprender. Esta é a alectomancia, que é a adiviñación con un galo. E a adiviñación con un galo podes facer de varias maneiras. Unha das maneiras é tirar sementes no chan, esperar a que o galo coma e do patrón que queda dos grans que o galo deixe, extraese unha mensaxe. Outra maneira de facer a lectomancia sería escribir o abecedario no chan en círculo, poñer grans e ir marcando a secuencia de letras nos que o galo vai peteirando e de aí extraeríase tamén unha mensaxe. Outra maneira de adiviñación, as peleas de galos. Creese que na antigüidade as peleas de galos, que sabes que eran moi frecuentes, tiñan tamén certo carácter adiviñatorio. En xeral, calquera cousa onde estivera inmiscuída o azar era propenso a ser interpretado tamén como unha mensaxe divina. Iso do azar e as mensaxes divinas é outro tema a explorar máis en profundidade. Cal é outro método que se podía utilizar? Pois ás veces, pois os animais, tamén os seres humanos, facemos pedras, fabricamos pedras, non? Entón, coas pedras dos galos, coas bezoares dos galos, podíase facer algún tipo de adiviñación. Non sei exactamente que, non hai descripcións de como se faría. Imagino que sería algo pois, como tirar as tabas, tirar os cocos, tirar as runas, algo así. Sería algo así, imagino. Ana, botamos de menos. Chamou a atención porque atopei este cadro, estaba na Wikipedia, non esperaba atopar un cadro sobre a lectomancia. Chámase Adiviñación nun día de Nadal e é un cadro dun ruso que se chama dun bielorruso, non me acordo, Konstantin Makowski. Parece que máis ou menos do século XIX, principios do século XX, xa o vedes polas pintas, non? Unha escena moi íntima, moi feminina, porque todas son mulleres, e isto tamén é curioso, porque se buscades cadros sobre mancias, pois, por exemplo, hai moitísimos cadros de xitanas tirando as cartas, de cadros que se chaman a consulta de amor e cousas así, e sempre son cadros como moi femeninos, sempre son as mulleres facendo como consultas de amor. É unha cousa moi curiosa ademais son cadros típicamente de principios do século XX, de finais de XIX e principios do século XX, houve hai unha moda de cadros intimistas, de escenas de interior, entre as escenas que se retrataban, pois estaban estes cadros de adiviñación, lecturas de cartas e tal. Entón, a lectomancia. Nunca veredes nunca máis o galiñeiro cos mesmos ollos, xa vos lo digo. Tamén había un filósofo, non me acordo se era Pitágoras ou quen era, que intentaba tamén facer adiviñación, auspicios, a través do percorrido que facían, non sei se eran as galiñas ou os patos, non sei, é unha cousa moi rara. Creo que ao final chegou á conclusión de que era imposible sacar ningunha mensaxe clara. Non me acordo quen era, a verdade. E é que, claro, isto non o dixen ao principio, estaba ben dicilo. A auspicia, é dicir, a observación das entrañas dos animais e a observación do comportamento dos animais para extraer deles unha mensaxe da divinidade, non é algo tan tolo como podería pasar. É dicir, da observación da natureza, da coidadosa, minuciosa e científica observación da natureza, dependían as colleitas e dependían os ciclos da vida. Entonces, é normal que se puxera moitísimo empeño e é normal que ás veces tamén pois se extraeran conclusións que ao mellor eran un pouco máis imaginativas que outra cousa. Pero non hai que olvidar
que efectivamente ante certos eventos os animais teñen cambios de comportamento. Iso hoxe sabémolo a ciencia certa e moi probablemente na antigüidade non eran bobos e tamén o sabían. E de aí entenderon que os animais tiñan un entendemento das cousas superior ao dos seres humanos e de que os seus cambios comportamentais podían indicar todo tipo de cousas. Igual se lles foi un pouco a flapa, non vos digo que non, pero que polo bo camiño iban. E tamén hai que decir, moitas veces dise que non houbo un coñecemento do funcionamento da anatomía do corpo e tal ata séculos ben tardíos. Isto non é de todo certo, porque hai que lembrar que a aruspicia, que é a arte de coñecer as entrañas dos animais, por suposto, traía consigo certos coñecementos anatómicos, e por suposto, pois os exipcios eran uns mestres en eviscerar cadáveres e momificalos, así que coñecíanse con certa minuciosidade o corpo, o que pasa que non se coñecía con exactitude o funcionamento dos órganos e a relación que había entre certas cousas. Iso, conforme se vai avanzando na técnica, vaise mellorando, vale? Porque moitas veces dícese que non houbo un coñecemento do corpo ata o século non sei que, porque antes estaba todo prohibido e non sei que, e non sei cuánto, non. Hai tratados médicos antigos que nos deixan ver que sí que había un coñecemento do corpo bastante máis profundo do que se adoita contar. Pase que, obviamente, non tiñan microscopios, non tiñan maneiras de analizar os compoñentes do sangue, non tiñan maneira de moitísimas cousas. Entonces, abondo era o que facía. Vaya chapa vos estou dando, isto que normalmente era un programa que tiña que ser divertido. Bueno, estas artes coñecédelas, decídeme que sí, tedes que coñecer estas artes. Estas artes son moi bonitiñas e moi curriñas. Son as artes do paxariño, que vale, a mí sempre me deu pena o paxariño, pero sempre me pareceu por outro lado tamén moi curriña. Non me digas que a historia del médico non é así, xa me fastidiaches as mozas. Non é de todo así. Un día teño que facer programa de historia das autopsias e do coñecemento anatómico. Porque é moi interesante. Non é de todo así. A ver, hai momentos fluctuantes na historia, vale? Pois hai momentos nos que hai focos de coñecemento, lugares, pois eu que sei, Alexandría, o Reino Abasí, donde florece todo tipo de ciencia de coñecemento, e hai momentos pois nos que todo se derrumba e se oscurece máis, por diferentes razóns, por diferentes razóns. Pois a historia é así, fluctuante. Na antigüidade, claro que se coñecía, claro que había certo nivel de coñecemento do corpo para tratar feridas e certas cousas, pois claro que había. Pasa que moitas veces todo é culpa do século XIX, os prexuízos do século XIX, dos señores super iluminados e super científicos que retrataron ao pasado sempre como se foran épocas de sin razón, de dogma e de oscurantismo. E non era así. Eles eran herdeiros de toda a ciencia. Somos herdeiros de toda a ciencia acumulada, non? Algo así. É dicir, se hoxe en día temos un sitio que se chama NASA, que está dedicado a observar o ceo,
Non é porque un día despertamos e dixemos, sabes que estaría moi guai crear uns telescopios super enormes e super non sei que, non sei canto e observar por aí. Hai milleiros de anos xa se observaban as estrelas e xa se calculaban o movemento das estrelas, dos planetas e todo, porque era a única maneira que había de calcular as estacións e os tempos e os ritmos. Que se xuntaran aí tanto o coñecemento real comprobable, empírico, con crenzas, non quere dicir que non foran polo mal camiño, somos herdeiros dese camiño. As estrelas non existen, dixo Tartaria, e non requerían tanto Fernet. Tamén é verdade, tamén é verdade. Pero bueno, creo que é de xustiza recoñecer que levamos coñecemento científico acumulado dende hai, sempre digo 2000 anos, pero dende moito antes, vale? É que me parece moi inxusto cando hai persoas que falan da iatromatemática e da astroloxía de maneiras moi despectivas, porque eles son super científicos, cando, jolín, a astroloxía era a ciencia daquela época, vale? Era o coñecemento verdadeiro saber daquela época. E había moitas cousas que eran reais e empíricas e comprobables, eles coñecían como se movían os planetas, sabían facer os cálculos, adiantar os cálculos. Despois había outras cousas que fomos desbotando polo camiño porque vimos que non nos iban servindo e porque non había relación empírica entre elas. E así é como funciona a ciencia. E dentro de 100 anos ou de 200 estaránse a rir das nosas crenzas ou das nosas teorías. Porque por moi a ciencia está sempre continuamente cambiando. Mais agora mesmo, por exemplo, estamos nun momento no que a idea do Big Bang xa está tendo detractores e decaendo e se está modificando, por exemplo. Algo que parecía que era tan científico e tan empírico e tan razonable, dentro de 20 anos vamos a ter outro paradigma de explicación da orixe do universo, por exemplo. Pero é así, hai que recoñecer que é así, vale? Outra cousa é que ti se les no horóscopo do periódico que hoxe vas ter un accidente de coche e decides non saír da casa, bueno, igual aí, sabes, igual aí estás te movendo máis por superstición, porque que vai acertar o horóscopo do periódico, sabes? Temos 200 anos, non 2000, desde o último rei setista, Santa Peco Tartaria e Blanco Loureiro. É que como os farmacéuticos que rexeitan da curandería ou da alquimia. Claro, é que todo mal, porque a alquimia é química. É a base de que os alquimistas estivesen buscando a pedra filosofal, polo camiño atoparon moitas outras cousas. Entón, isto de que é máis importante o camiño que a meta é moi certo, por exemplo, no caso da alquimia. Do saber alquímico extraíase tamén unha filosofía, non, de alquimia interior. Hai que lembrar que a alquimia non é só simbólica, nin é só material, hai as dúas vertentes que se mesturan, e eu creo que é máis material que simbólica en algúns casos. E hai que ter cuidado con eso, pero é que hoxe en día un químico de verdade posuído por amor á química, probablemente extraerá das reaccións químicas explicacións poéticas da vida e do discorrer da vida, porque obviamente a túa maneira de pensar e de entenderte a ti, de entender o mundo, de entender as relacións coas outras persoas, vai a estar imbuída do teu coñecemento máis directo sobre a química ou a bioloxía ou un matemático que che vai explicar o mundo, as relacións e a vida en clave matemática. Non é tan diferente, o que pasa é que como vemos
cunha perspectiva de 200 ou 300 anos, parecenos moitas veces que chegan ata conclusións chistosas, non? Eu tamén estou a tope con Señor H. Non hai guións en plataformas que teñen mellor guións ou series ou pelis. Bueno, desvieime totalmente do tema. Que malos sodes que me desviades. A ver, o oráculo do paxariño. Trátase de que entrenaban un paxariño, normalmente creo que son canarios ou xílgaros. E levaban como unha caixa con prediccións escritas, un pouco tipo galleta da suerte, pero neste caso non tens que romper a galleta nin matar ningún paxariño. O paxariño saía da xaula, collía un papel e o que poñía no papel pois era o que che o que che bueno, o que che auguraba no futuro. Ese é o oráculo do paxariño. Atopábase moitísimo nas feiras. Hoxe en día xa non se atopa, obviamente. Pero en España, en Europa, porque en Latinoamérica segue existindo iso. Entón, voulo compartir. É un vídeo de 2 minutos, pero pareceume moi curriño, moi enternecedor. E estade atentos, porque hai un dato flipante. Un dato flipante cara ao final do vídeo, que sacas cálculos, non entendo como. Vale, falámolo. Poñemos o vídeo. Fortuna, dicha y felicidad. Carta y contestación para el otro caballero. Es uno de los oficios más antiguos en México que pareciera está en peligro de extinción, pero que se niega a desaparecer. Se trata del pajarito de la suerte, que al llamado de su entrenador sale de su jaula para seleccionar una serie de cartas que se convierten en un mensaje muy personal para quienes los contratan. Enrique Vileta tiene más de medio siglo dedicado a esta actividad. Asegura que con ello se mantienen él y su señora madre, una mujer de 116 años que todos los días le acompañan al Andador Independencia en San Pedro Tlaquepaque. Asegura que para entrenar un canario, para que realice una serie de actividades que se convierten en un atractivo para el espectador, tarda de 6 meses a 1 año. El canario más difícil es el blanco, ya que es muy nervioso. Sí, depende del animalito, ya sea verde, amarillo. Es que ahorita el más trabajoso es el blanco. ¿Por qué? ¿El color tiene que ver? Sí, es que este es más asustón y se muere más rápido. Sí, pero un promedio de 8, 10, 12 años, hasta 16 años dura un canario, sabiéndolo cuidar. Enrique Vileta, acompañado de sus canarios Calimán y Solín, cobra 10 pesos por cada papelito seleccionado. Incluye un breve espectáculo. Puede ser una carta sobre el presagio de la suerte, el planeta de la fortuna, un horóscopo personal, un mensaje espiritual y una carta especial. Dice que sus clientes son de todas las edades. Ven, mijo, a saludar. Venga. Ven, córrele, Solín. Ven, saluda levantando el cuello. Ándale, venga. Saluda y levanta el cuello. Córrele. Levanta el cuello. Fíjate lo que te estoy enseñando a hacer. Sí, acá levanta el cuello. Eso, así se saluda. Asegura que este oficio tiene más de 150 años de tradición en México, que su mamá lo aprendió cuando era muy jovencita hace más de 100 años. Con esa actividad mantenía a sus otros 25 hermanos. Enrique Vitela tiene apenas un par de meses que regresó a este andador, pues antes de la pandemia no podía trabajar. Sin embargo, logró sobrevivir al periodo de confinamiento gracias a sus ahorros, ya que asegura nunca se vio en la necesidad de pedir dinero prestado para sobrevivir. Con imágenes de Israel Carvajal, Fabián Sánchez, Jalisco TV Noticias. Escoitástedes o dato? Decideme que o escoitástedes. Nunca lles faltou de comer e nunca pediron prestado, nin os seus 25 irmáns. 25 irmáns. 25 irmáns. 25 irmáns. Como non está o chat ardendo con 25 irmáns? Exacto, aí vos quería. 25 irmáns. Pois eso, o oráculo do paxariño, sabe, me pareceu moi tenro, me parece que a xente que o facía, pois que era moi humilde, e os paxariños tamén dan así como a ternura, dame pena por eles, porque están enxaulados, obvio. Razóns pola que nunca tería un paxaro, serían esas. Xa me costa ter plantas, que as vexo aí como agobiadas ás veces nas macetas.
pois como para ter paxaros. Entón, pois ese é un dos oráculos curriño, ves? Era un dos que había en Galicia e os había nas feiras. Pero bueno, despois temos outras artes tamén por aí. E chegamos a, creo, esta era a última. Sí, esta era a última, pero agora chegamos ao momento TikTok, porque neste programa sempre ten que haber momento TikTok. Deuses todos. Esa fibina muller que pareu 26 veces, loada ela. Igual o señor era poliamoroso e tiña varias mulleres. E cada unha tuvo 10 fillos e repartiron, ou algo así. Entón, senón, 25 fillos, algún parto xemelar, algunha cousa así, porque, chica, non sei, 25 irmáus. Agárrate. Entonces, ahora vamos volar a cabeza. Porque isto non o imaginabades. Hai unha mancia que é a tiromancy, non ten nada que ver con Tyrion Lannister, que vos vou deixar un momento para que pensedes que pode ser. Adiviñación por medio de... non vos deixo un momento, contóvolo. Adiviñación por medio de queixo. Como? Eu non o entendín moi ben de todo, non sei como de antiga, non sei se é un invento New Ager, ou se de verdade é antiga, non comprobei as fontes, vale? Veño sin facer os deberes. Pero, espera, vale, espera, primeiro comparto e despois abro. Tyrion é o mellor dos labios. Tiromancy. Está en inglés, pero... Cheese. Jennifer Billick is a journalist, author, and kitchen witch who offers workshops and consultations in the ancient art of cheese magic. Dating back to the medieval era, Tiromancy has been used to determine the guilt of criminals as an offering for a good harvest and to increase chances of fertility, but it can also be used in our daily life. Do you have a yes or no question that needs answered? Simply carve yes and no into two separate pieces of cheese, leave them out, and whichever one molds first, there's your answer. Or if it's deeper answers you seek, you could examine the cheese for portents of things to come. The larger part of the wedge, it represents you. And this is like the current situation here. And then as we get further down, we're moving forward into the future. As with all supernatural prophecies, results may vary, but who doesn't want to have a momentous... Sí, a mí tamén me parece un pouco tal, como o da adiviñación coas verduras que facía o padre Apeles. E, sen embargo, o da adiviñación coas verduras, polo visto, tiña certa tradición. Como facer adiviñación pola forma do cu, que iso tamén existe. Tamén existe. Como de antigua é? Non o sei. O que sí sei é que hai por aí un documento inglés antigo sobre o queixo e sobre a súa utilización en maxia. Entón, por visto, en Inglaterra críese que podías fascinar a unha muller dándolle un anaco de queixo. Polo tanto, ofrecerlle queixo a unha muller estaba mal visto. Pero unha cousa rara de etiqueta social. Anda por aí polos TikToks en inglés. Nunca me parei a anotar nin a buscar máis, pero é algo a ter en conta. You can fascinate a woman giving her a piece of cheese. O meu inglés super bonito, super pataqueiro, non mo tiñades en conta, pero por visto hai un libro por aí inglés antigo que di tal cousa. Tes co queixo os ingleses teñen, non sei que teñen. Pero claro, todos podemos canalizar os nosos dons en maneiras inescrutables. O que? Que o queixo hipnotízanos. Sí, que podías poñer baixo fascinación a unha muller dándolle un anaco de queixo. E polo visto, non me vou a poñer a buscalo agora, polo visto había costume de que as mulleres se reuniran soas, como reunións femininas, para comer queixo e charlar. Non sei se era algo antes da boda ou unha cousa... Había algo así. Non sei se é invent
moderno, porque nunca fun a comprobar as fontes. Pois se queredes facer vos o traballo de comprobación, pois xa sabedes, eu douvos as indicacións. Eu invitándoos a un café. Eso non o sabía eu. Eu invitándoos a un café. Ai. Mira, porque xa teño un pouco a axenda un pouco saturada, porque teño que preparar unhas cantas cousas. Se non, prometo-vos que facía un xoves, facíamos maxia amorosa de como fascinar ao teu amado e como dobregalo ante ti e atalo e atrapalo que nunca máis se che escape, porque iso tamén é todo un mundo. E non falo só de amarres, hai moitísimas cousas na antigüidade tamén. Na antigüidade, de feito, ata Hécate foi unha deusa do amor, facíanse rituales a Hécate para conseguir o amado. Iso, de verdade, merece programa. Fareino para a Lobeira. Mira, pa o especial do amor do Luns de Cea, o especial amor de Xoves ás Bravas. Vai ti saber que iso é un temazo. Tío, tantos temazos a medias. Si, quen moito abarca pouco apreta é experta en nada ao final. Así me vai. Eu non quero amares, quero venganza. Pois ben, que está. Teno, vinganza tamén hai vinganzas amorosas. Tamén podes facer moitas cousas. O sea que, claro, se vos dou ideas, despois facédelas, despois invocades, vai ti saber a que bichos satánicos se vos aparece na casa, porque ides facelos en coidades, en mirar cando é o momento propicio de facela, como, e despois liamos a parda, e a ver quen nos rescata. Pero bueno, como xa dixo o Papa que Satán tamén é unha vía para coñecer a Deus, pois non pasa nada. Bueno, o caso é que se vos ides a TikTok, non sei se en YouTube o hai tamén, e creo que nos Reels tamén o podedes buscar, o mellor oráculo de queixo que ides a topar é The Cheese of Truth. E vou vos poñer aquí 2 vídeos de The Cheese of Truth, porque este é o mellor oráculo de todo o internet. Prométovolo. Cheese of Truth. Your long-distance boyfriend wishes he could hug you. Cheese of... Entendistedes? Isto é mesturar tiromancia con bibliomancia. E como nesta canle facemos bibliomancia, como non nos vai gustar The Cheese of Truth? Porque bibliomancia é queixo. Vos, en serio, pensastedes algunha vez que isto podía existir? Eu tampouco. E o que menos entendo é que este tío, cada vez que tira a lonxa encima da páxina, sempre lle sae unha frase correcta. Isto que estaba dicindo é: o teu mozo a distancia desexaría que el puidera abrazarte. O sea, teno que facer adrede. Eu creo que fai adrede. Imposible que tires unha lonxa de queixo e che saia unha frase así perfecta. Bueno, aquí tedes outro Cheese of Truth. Cheese of Truth. You are in love with your bestie facts. Cheese of Truth. E aí o que vi é que ti estás enamorado da tua mellor amiga. Cousas que, en realidad, tamén é unha cousa tan xeral que lle pasa a tanta xente que este oráculo non pode fallar. Non pode fallar. Tens que buscalo. Cheese of Truth. Como gnóstica e antes atea, adoro a este papa. Que sorte, vai me aparecer Cthulhu. Sempre o leo mal. Cthulhu era, ¿no? Como se debía pronunciar. Sí, totalmente yo. ¿Ves? O oráculo do queixo non falla. The Cheese of Truth. Xa paro de repetilo.
Bueno, despois hai outras modas por TikTok. Entón, tamén está moito de moda isto, que a min, sinceramente, non me convence moito, porque como que o mediador, ¿no? O que practica a arte adivinatoria, como que non intervén. Entón, eu creo que unha parte necesaria das mancias é que interveña o adiviño. Vale, que no caso do galo, bueno, que interveña un ser vivo, máis alá de tocarlle así a bola, ¿no? Que este é o péndulo. A ver, é un péndulo magnético, xa veñen as respostas. Tenemos el aí péndulo ya calibradas. preparado para que puedas hacer tu pregunta de sí o no y responderemos a todas vuestras preguntas de manera gratuita. Déjanos tu pregunta aquí en la cajita. Pois iso é un pouco como o da bola 8, a bola esta de billar 8 que estivo tan de moda nos 80, que sacudíala e respondía unha pregunta de sí, no, quizás, nunca. Pois parece un pouco así, non? Entón, parece que falta maxia, parece que falta calidez humana ou calidez animal. Eu creo que necesitas intervención humana, animal. Un corazón bombeante de sangue. Porque esa é outra cousa que non falei. Tamén hai unha mancia que é a miomancia, que é presaxiar por medio do comportamento dos ratos. E isto xa entraría un pouco máis ben nos auspicios, non? De extraer conclusións sobre o comportamento dos animais. Pero que pasa? Que eu en algún momento lin, pero non din con el, é que eu non sei en que libro de antropoloxía lin, non sei se foi en Fraser ou non sei de onde o saquei, pero eu sei que iso lino, que hai un método de adivinación en África na que se mete un rato dentro dunha caixa e dependendo da comida que roa dentro desa caixa, pois extraes unha conclusión ou outra. O método era un pouco máis complicado que iso, pero eu xuraría que eu vin iso por algún lado, pero agora, cando estaba intentando atopalo, non atopei. Pero bueno, sería miomancia. Outra cousa moi curiosa é que a bola de cristal sería unha aquamancia. É dicir, facer un proceso de adivinación mirando un bol de auga. O equivalente a auga pode ser a bola de cristal. Pues, que non diría, non? Levo toda a semana vendo un rato todos os días nunha árbore da miña casa. Pois toma anotacións e disnos. Claro, tens que seguir, porque claro, vos pensades que isto é totalmente aleatorio, pero as mancias, para desenvolvelas e para entrenarse nelas, tens que levar un diario de anotacións. Entón, ti tens que anotar a que hora viches o rato, que día, a que hora o viches, e que estaba facendo. E despois, cando chegas á túa casa, escribes como foi o teu día. Vale? E dali a unhas semanas, cando xa leves bastante acumulado, miras se hai un patrón. Porque igual o rato che está intentando dicir algo. Pois, método científico. Tens que facelo así. Que tratase de descubrir o patrón. Porque o patrón é o código da mensaxe. Isto é así. O rato veme e agóchase no burato. Exactamente. É que anoto. O rato veme e agóchase no burato. Pois se cambia de burato, pois se cambia... Velo nunha árbore, non? Espera, pois se cambia de rama, pois a mellor se está na rama da esquerda, quere dicir que che vai ir ben o día. E se está na rama dereita, pois igual quere dicir que non pases por aí que che vai cagar unha pomba encima. Eu que sei. Iso depende de ti e do rato. Tens que comunicarte con ele.
E bueno, por último, a última das mancias que tiña aquí, que esta tamén é unha mancia, esta é unha mancia antiga, pero nunca cheguei a entender de todo como funciona. La cutomancia es la adivinación por medio de alfileres. Podéis hacerlo en casa para preguntas de sí o no. Formuláis la pregunta a la vez que las tiráis en el centro de una mesa. Si apuntan hacia el centro de la mesa, la respuesta es favorable. De lo contrario, negativa. También nos pueden salir otras formas que tienen otro significado. La cutomancia es la adivinación por medio de alfileres. Que en Madrid, non sei se será no San Antonio, hai unha ermita en Madrid a donde van as mulleres casadeiras. E diante da ermita hai como poñen sempre como un cunco con alfileres, porque, bueno, non sei se é que é patrón das costureiras ou algo así. Bueno, o rollo é con alfileres. Entón, ti, para saber se tes pretendientes ou se ese ano vas ter pretendientes ou se vas casar, tes que poñer o dedo dentro dos alfileres. E terás tantos pretendientes como o número de alfileres saques. A mí sempre parece unha cochada, porque non sei cantas persoas poden pasar por aí a picarse cos alfileres. Eu non sei, habería que ter un pouco de ter cuidado con eso. Pero hai. Podemos decir que isa é unha acutomancia asociada a un santo católico? Pois sí, poderíamos dicilo. Non me acordo de que santo, pero existe. Putomancia, dixo, non, dixo acutomancia. Esa tamén a coñecía, incluso evolucionou a cores por mor de alfileres de cabezas de cores. Ah, claro. Xa que se poden facer mancias de todo. Vos sabedes que eu teño feito o oráculo dos osiños de gominola, porque tamén hai alguén que fixo un oráculo cos osiños de gominola. Non vou dicir a marca, pero xa sabes que marca. Pódese facer a adivinación de moitísimas cousas. Podes facer auspicios. Pois isto que estábamos a falar con Blanco Loureiro agora, non? De que tamén notas co rato. Pois, eu, por exemplo, jolín, vivo no medio do campo, non? Entón, hai veces, diredes, tens que estar chea de ver certos animais. Pois eu hai veces que digo, pois dependendo do animal que diga, digo, hoxe vai ser un bon día, non podo evitalo, vale? É unha cousa que sempre fixen. Digo, pois vin esta mariposa, pois xa me alegrou o día, pois vai ser un bon día. Tamén un pouco de pensamento máxico pola miña parte. E o chiste é que pode ser tan falso como certo, verdade? Exactamente. Ese é o chiste, exactamente. Entonces, o que é divertido é que, pois, miras doutra maneira o teu entorno, porque, en certa maneira, posto un pouco máis atenta e descubres vechos ou cousas que antes non sabías que estaban aí. Obviamente, sempre estiveron. E, obviamente, non aparecen para darche a ti ningunha mensaxe. Eres ti que te estás fixando. Pero o feito de que te fixes significa algo. Significa algo para ti. Estás conectando de outra maneira coa túa realidade. Non sei se me explico. A ver, que me conta por aquí. Eu, a noite que morreu meu abuelo, asustoume unha curuxa blanca cazando. Pobres curuxas. Que mala fama teñen. Bueno. E crees que foi un augurio o da curuxa? Porque normalmente non a ves, verdade? É que, por exemplo, na casa de René hai unha curuxa que ven todas as noites. Todas as noites se pode usar no mesmo poste, todas as noites, ten o seu percorrido, todas as noites se pode usar no mesmo sitio, todas as noites hai voando cara ao mesmo sitio. Eu chamo a fantasma branca, porque ademais as curuxas non se escoitan cando voan moi silencioso. Claro, vela ali
non significa nada, para min non significa nada, porque sei que ven todas as noites. Agora, se de repente vexo unha curuxa no meu xardín, aquí na miña casa, sí que me vai chamar a atención, vou dicir que cousa máis rara, porque nunca ven pousar aquí, sabes? Pues, observas os movimentos ao teu arredor de outra maneira. Olvideime dicir que era un neno de 11 anos. E asustaches, claro. Escoiteina todo o verán. Pasei o verán na aldea de meu pai porque meu abuelo de aquí estaba no hospital. Claro, pero para ti foi un sinal, pero para os que vivían nesa casa non, porque estarían acostumados a escoitala todos os días. Eu aquí, por exemplo, escoito aí moitas noites, moitísimas, pero non a vexo, non ven pousar. Na casa de René pousa. É que non sei por que na casa de René iso é un zoolóxico. Primeiro pasa a curuxa, dali a un cacho pasa o raposo, porque tamén ten o seu camiño, el vai polo seu camiño, vai sempre pola man esquerda pola estrada, porque o tipo sabe como ser un bon peatón, xúrovolo. Despois que se oriza o cacho, que sale a dar unha volta polo xardín, esta fauna. Pensei que foi un sinal tempo despois cando lin que era un augurio, anos despois. Aí foi o mesmo día como meu cumpleanos. Jolín. Ti como interpretas esa experiencia? Que che aporta? Lle pregunta a Tais a Blanco Loureiro. Eu, por exemplo, cando foi o de miña nai, dixeron, decían as veciñas que se escoitaban moitísimos corvos. Aquí escoitanse os corvos dende agora ata xaneiro, andan todo o tempo corveando. O que pasa é que cando pasa un evento así, a xente asocia a cousas que lle chamaron a atención antes, pero que se non pasara nada non lles iba a chamar a atención, sabes? Aí é onde entramos no campo dos sesgos cognitivos. E de feito saín afora da casa a falar polo móvil de meu pai, que eu aínda non tiña, porque me chamou miña nai e estaba falando con ela e por iso a vin. E meu abuelo xa morrera, pero a min non mo dixeron ata a mañá seguinte para non amargarme o cumpleanos. Amargaronche igual, porque mira como te acordas. Pero sí, bueno, a ver, as curuxas, os búhos, os morcegos, son augurios de morte. O sea, se facemos unha lista de augurios, eses van primeiros. Os cas, cando lles dá por oulear, o galo, cando canta a deshora, o galo ten que cantar ao amencer. Se canta a deshora, cousa mala. Por exemplo. As abelaiñas negras. Os cabalos cando se encabritan sen razón. Meu pai viu vasoiras voando arredor do tellado da casa a noite na que morreu súa abuela. Vasoiras refíreste a vasoiras? A que te refires? Eu pequeno que o chungo é meu pai, porque a noite na que naceu meu pai, miña abuela veuna visitar unha luz. Pero explícanos o das vasoiras. Vasoiras en plan vasoira, de señoras volando en vasoira? Cousas. Nunca escoitei tal. Eu estou a punto, porque eu isto nunca escoitei.
Isto ten que ser ciencia. Agora teño que preguntar a máis xente se viu estas cousas. Contocho por Discord, se queres. Non teño Discord, pero non me acordo nin de... É que teño tanta cousa. Pero se viu unha luz, que chungo vai ser. Sería o contrario, non? Vai ti saber, que seres de luz. Mira que os elfos de Tolkien parecen moi bons, pero eran chungos de narices, Eran moi seres de luz. Refírome a que lle pasan movidas raras. Cando vin a coruxa estaba con meu pai, o resto da miña vida nada me pasou. Perdón que me ría, é que teño a pelusa na ventana desesperada por entrar. Entonces, ou lle vou abrir ou cortamos directo. Eu palidecía cando morría alguén no pobo. Estades todos moi agoireiros. É moi curioso cando sai o tema dos agoiros. Xa teño observado que normalmente as conversacións se inician con esas cousas son tonterías, e non sei que, e despois sempre hai alguén que pois a min pasoume que, e de repente a todos os que estaban negando, a todo o mundo lle pasou algo. E aí empeza, pois eu non sei que, pois eu non sei canto. E ábrese o melón dos augurios, chúrvolo, é unha cousa que é moi curiosa de observar. Cando sae o tema de supersticións, avisos e tal, e ao principio toda a xente é como, no, porque que tontería, porque eso non se... que tal, e de repente ven alguén e di, pois a min pasoume que... E todos din, pois a verdade é que a min tamén pasoume que ta. Non é nada, logo co Reiki cambiou a saber quen estaba encima. Son cousas de enerxías en o que crees ou tes asociado. E non será tamén que eras máis maior e xa conoces os signos? E xa dis, oi, esta... Non? Tamén pode ser. Voulle abrir a pelu, Non vos riades do meu modelito. Vale, aquí estou. Conversa. Podes curar o colon irritable con Reiki. Non podo curar nada, e o Reiki tampouco. Cachis.
O Reiki axuda a equilibrar as enerxías e que o reciba cambie e aprenda de si mesmo, non cura. Ves? Volvemos ao principio, porque nestes directos sempre volvemos ao principio. Isto tal cual, o que dicía Eric Símaco, de que hai que equilibrar os amores, o uraniano co pandemos. E que cando se di que se equilibran, cousa mala. Entón, o Reiki está rexido polo amor. Non creo que teñas enerxías revueltas. As enerxías ou as tripas, porque xa falaches do colon irritable. Está eu por aquí mirando. Nada. Entón, faltalle faite unha limpia de ovo. É que é verdade, é moito ducharse, pero despois vídesme aquí co corpo enerxético todo sucio, que non vos limpiades bastante ben cos ovos. Que hai que vir xa limpiños. Non vale. Non vale, limpache o corpo, faltache o corpo enerxético. O campo enerxético non o limpaches. Cantas veces vos facedes unha limpia de ovo? É que despois ides por aí apestando. Vai a aura apestando, pois sabes? A xente que diga que cura usana que escapen. Non sei facela. Pois antes que preguntabas se en Galicia había mancias, había, falamos antes da sorte do paxariño, que, bueno, era como unha mancia así un pouco como de galleta china da sorte, vale? Pero, bueno, había eso. Había a corcinomancia era a adivinación coa peneira, que a teño aí, pero dáseme un pouco mal, pero, bueno, era coller unha peneira colgada dunhas tesoiras. Adiviñar, ou sea, facerte preguntas e extraer respostas da peneira segundo os movimentos da mesma. Sería como unha especie de péndulo, pero coa peneira. Normalmente facíase para atopar obxetos perdidos, para saber se tiña un aire ou un mal de ollo. Primeiro consultábase ya a peneira. Normalmente a resposta era así. E, bueno, pois, por exemplo, como facía a miña abuela coas amigas, íbase para a palleira e facían iso, e preguntábanlle se iba a vir fulanito de tal ao baile, ou se non iba a vir menganito, ou se menganito iba a bailar conmigo, ou se non iba a bailar conmigo. Un pouco como así, xogo de adolescentes. E facía coa peneira. E ibanse para a palleira, escondíanse, porque supostamente iso era cousa mala, casi nigromancia, de invocación demoníaca, era como unha cousa así prohibida. Entonces, facían o que as escondidas. Hombre, súa máis seguro que sabía que o facían. Entonces, esa é outra cousa curiosa, que é que para facer calquer tipo de ritual primeiro fais unha consulta oracular. Eso en Galicia facíase. Como vos digo, a consulta coa peneira ou tamén consulta a través das cartas, por suposto. Cartuxeiras, hai carteiras ou cartuxeiras. Normalmente de baralla española, non de tarot. Tarot é unha cousa máis moderna. Normalmente o que se utilizaba era cartas de tarot. E creo que é unha anécdota curiosa, creo que a conta tolosana. Hostia, pois ahora non sei. Non sei se a tolosana, se a rincón tolosana ou se orín no outro lado. Era unha anécdota dunha señora que se dedicaba a botar as cartas. Boas noites, Víctor.
dunha señora que se dedicaba a botar as cartas e demais tiña as cartas xa usadas, gastadas, de levalas no peto do mandil. E contan que, polo visto, bueno, pois esta señora pois era así como un pouco pobre e tal, e ou un día que non tiña moito que comer, entón pois vamos á casa grande de non sei onde, que a señora de aí, por botarlle unhas cartas, se chego hasta ahora, seguro que me dá de comer, botolle unhas cartas, porque ten a non sei quen enferma, non sei canto, e ten moitas, sempre ten moita cousa que consultarme, e aínda hei dormir unha noite en quente, non? O sea, contaba unha anécdota así, algo parecida, que o que non me esquece é a visión esta do mazo de cartas, todo xa gastadísimo, usadísimo no peto do mandil, que me parece unha cosa así como moi humilde e moi curriña, non? A parte da picardía de, pois non teño onde comer, vou xe hasta ali, que a señora esta seguro que ten cousa que consultar. Cada unha sabe do negocio que ten. E despois tamén hai, tamén sei que houbo, non sei se se practica ou se seguiu practicando xa no século XX, pero século XVI, século XVII, polos documentos inquisitoriais, sí que se sabe que se practicaba a ceromancia, que é a adivinación a través de verter cera nun cunco con auga. Tamén se pode facer lecturas da cera como arde unha vela, pero o máis típico era tirar cera nun cunco con auga, que é unha versión máis pobre da molibdomancia, que é verter plomo derretido en auga, e de aí facer adivinación. Diso xa teño falado no blog, e é unha tradición que, por exemplo, se sigue facendo en Alemania por San Silvestre, por fin de ano. Unha das tradicións é pois mercar figuriñas de plomo. Bueno, agora non venden plomo, venden zinc. Derretes o zinc, tirase en auga e con iso fanse auspicios sobre o ano que entra. Coa figura que sae, non? Pois se sae, eu que sei, pois unha forma, pois un pouco como o ovo por San Xoán, se sale unha forma de barco é que vas viaxar moito, se sae unha forma de fruta é que vas a ser moi abundante, se sae unha de bagua, pois ao mellor é que vas sufrir moito, vas chorar, eu que sei, cousas así. Entón, sí que sei que se facía isto da ceromancia, e que máis? Había algo máis. Agora non lembro. E co da ceromancia teño algo que dicir, ademais, que non vale calquer candea, porque aquí tamén hai esta arte de irlle engadindo cousas aos rituais para complicalos ou para facelos, para vendelos como algo máis especial. Fulanito faino así, pero é que eu emprego isto, sabes? Supoño, digo que ao mellor había algún tipo de competencia así entre os adivinadores videntes e curandeiros. Porque unha das características desto da ceromancia era que se intentaban utilizar candeas nas que a mecha fora fiada, fora unha mecha de 3 fíos, cada fío fiado por unha María Virxe. O sea, aí engadimos de tempo e complicación a un elemento, non? Complicamos o ritual, facémolo como máis solemne, por medio de complicalo, como máis especial, non? É como infundido dunha enerxía máis potente. É unha cousa moi curiosa o da candea das Tres Marías. Non tan curiosa, creo que é un elemento máxico bastante común nos requirimentos nos grimorios antigos. Unha mecha fiada por Tres Marías, por 3 mulleres, e normalmente virxes, debería ser. Claro, a ver, atopar 3 Marías hai 100 anos era máis fácil que atopar 3 Marías hoxe. Iso fijo, porque hai 100 anos todas eran María non sei que, María non sei cuánto, todas Marías. En Turquía teñen as soñadoras, persoas que lles pides saber sobre algo, esa persoa soña coa resposta.
pareceme moi interesante, porque son capaces de programar os soños con independencia do resto. Sí. Sí. O sea, a xente que ten capacidade de programar os soños están a outro nivel. E a xente que ten a capacidade de controlar o que fai dentro dos soños que hai, está a outro nivel. A outro nivel. E a xente que, o sea, a xente que é capaz de ter soños lúcidos porque quere, xa é outro nivel tamén. En C, Python, Cabal, que dices? Ah, vale, de programar en C, en Python ou en Cabal. Cobol, que estou lendo mal. Son linguaxes de programación, tais. É un chiste de informático. É un chiste de informático. Claro, non falei dos soños, porque os oráculos a través dos soños pareceme que, home, eses xa todos os coñecemos. E a curación por medio dos soños creo que tamén é un tema moi recorrente, non? Cando se fala dos oráculos gregos e dos santuarios gregos e dos santuarios asociados a Asclepio e de moitos outros santuarios tamén en Mesopotamia e en Exipto adicados á curación e á sanación, moitos requirían dun soño premonitorio e dun soño sanador por parte do enfermo. É dicir, no santuario de Asclepio, antes de entrar á consulta, había unha sala donde os enfermos, tomando certas sustancias, tiñan que ter un soño. Non sei exactamente pormenorizadamente todos os detalles, pero é moi interesante, non? Esa idea que tiñan os antigos tamén de curar a través dos soños. Home, que ás veces o Asclepio, en Oniro oráculo, decíalle ao tipo, non tes salvación, sabes? Non podo facer nada por ti. Te mueres e punto. É dicir, non todos os que iban ali salían sanados, vale? Que fas? Agora teño un noivo chicote, está aos martes, porque chegas tarde. Non chega tarde. Renato leva todo o tempo espiándonos. Estivo aí conectado fijo. Estivo aí de espía. E agora chega e non entende porque estamos a facer chistes informáticos ou a falar de oniromancia. En todo caso, eu creo que tamén, porque hai moita xente que di que é oniromante, non vou dar nomes, e non mos creo de todo. Eu creo que iso require un entrenamento de anos. É moito entrenamento mental. É como quen di que un día probou a meditar e de repente apareceu o seu astral en Plutón. Non te creo, porque non pode ser tan fácil. Hai xente que require anos, home, que hai xente que nace con talento, igual que hai xente que nace con talento para a música, haberá xente que nace con un talento de forza mental sin igual. Pero a mí pareceme moi complicado. O sea, se nas relixións orientais se inventaron 1000 maneiras de entrenar a mente en meditación, é porque tan fácil non é. Entonces ti, miña xoia, que ahora de repente dices, ui, vou ser aquí bruja New Age de cruzar el velo e volar con el astral, en 2 días falo, non te creo, cariño, non te creo.
Había un señor que aparecía en moitos soños de moita xente alrededor do mundo. Ai, é verdad! O señor, a cara xenérica esa. Espera, que vou abrir. Tamén hai este señor. Pero sabes que creo? Que non é que toda a xente soñara con este señor. É que eu creo que se a moita xente lle preguntas vamos facer un retrato robot da persona coa que máis frecuentemente soñas e mesturas todos os retratos robots de todas as persoas, saiche iso, que é unha cara sumamente xenérica, non? Unha cousa como moi xenérica. Eu lin moito diso, pero por iso me parece sorprendente, pero falo de xente de anos e tal, non de un día para outro. Claro, a ver, é o que quero dicir que hai xente que o entrena e podes entrenar. Non, xa non estou falando nin sequera non estamos na cuestión de se cremos que hai un astral e que podes ir ao astral e pasearte polo astral, non estou falando deso. Estou falando de que simplemente o entrenamento de poder soñar o que queres e como queres ou ser consciente dentro do soño, iso pódese facer, pero que non é tan fácil e hai que entrenalo. Non sabes deste caso? É que non sei como xurdiu, pero, bueno, basicamente é que como que fixeron un retrato robot da persoa do rostro co que a xente soñaba máis, non? E saiu esa cara. Que agora estoume lembrando eu que creo que era Gaona, o doutor Gaona, o que saía en Cuarto Milenio, non tiñan un proxecto como a nivel mundial para rexistrar os soños da xente e de aí dilucidar cando iba a haber un evento cataclísmico. Non era Gaona que tiña un proxecto así? Sóname que sí, inconsciente colectivo. Bueno, pero o inconsciente colectivo... Que pasa, peluchisquis? Por que choras? Que dices? Que queres? Espera, que? Que? Ah, xa sei que che pasa, mujer. Veña, vente. Vente. Pero... Veña. Ven, cariño. Veña, que xa te sitio. Sí, xa te sitio. É que lle teño a súa butaca ocupada. Sí. Veña, deítate. Iso é imposible. A xente soña con rostros conocidos. O soño non é capaz de inventar ou crear unha cara. Eu cando soño non vexo caras, de feito. Vexo as caras todas borrosas. E ás veces vexo persoas que eu digo, este é fulanito e non é a súa cara. É outra cara. Pero como é borrosa, é unha cousa, como que sei que non é a súa cara, pero tampouco vexo unha cara nítida. Unha cousa así. Gaona. Deixademe mirar o de Gaona. Porque non me acordo como se chama o proxecto ese.
E na Wikipedia non o pon. Pois nada, non me sona. E ademais tiñan páxina web e registraban as cousas, podías ver as estadísticas na... Xuraría, a ver se soñei. Non, Gaona tiña un proxecto deses de registrar os soños. Ah, no, era el proxecto Premonitions, unha página web para as persoas con premonicións. Bueno, aí entran os soños. No, pero tiña outro nome. Tiña outro nome. Pois non, pois era ese. De premonitions.com e a páxina web está rota. Pois nada, será que non lle resultou ben o experimento. É unha pena, a mí parecía moi interesante registrar os soños da xente e ver se hai coincidencias con eventos que pasen. Jolín, estaría guai. Pásame ese experimento por privado, porque aí trataríase de implantes. En fin, é como... A ver, os soños, o mundo dos soños. Eu, por exemplo, mira que non adoito ver moitas serpes. A xente que vive nas cidades non ve moitas serpes. Pero a serpe é un elemento que aparece moitísimo en soños. E eu creo que é porque arrastramos o medo á serpe dende moi antigo e é algo que traemos herdado de cando vivíamos en entornos moito máis peligrosos. Entón, a serpe a tal hora forma parte de nós, do noso inconsciente. E cando soñas con perigo ou con tal e aparece a serpe, estate retrotraendo ao teu cerebro máis primitivo. O meu soño é soñar con tais. Oi, estas horas da noite, non nos digas esas cousas. Antes que lle querías dar queixo. Bueno, en fin, que vos parece se imos pechando directo, porque isto xa se me foi das mans de hai un moncacho. Pereira, se non a biches nunca recoñécela. Sí, exacto, en que nunca biches, sabes o que é. Provoca o mesmo medo, non sei, vos igual hai xente que tivo algún soño positivo con serpes, imagínome que sí, sobre todo aquelas persoas que teñen máis como animal totémico ou que teñen máis integrado todo o seu simbolismo, tanto positivo como negativo, probablemente ás veces teñen soños coa serpe como elemento positivo. Nos sempre é negativo. Eu as serpes non as poido ver. Dan unha grima as serpes e os vermes. E as eirugas. É iso que hoxe estou moi enfadada, porque eu vin que hai moita xente por aí poñendo fotos de que teñen macaón nas súas plantas de ruda. E a miña planta de ruda aínda non chegou ningunha macaón. E eu sei que macaón ten que haber porque eu vinas. Pero non na miña planta de ruda. E non por aquí por cerca. Pareceme moi mal. A ver, porque eu non teño macaón.
Sin embargo, tampouco me gusta velas moi de preto. As eirugas da Macaón, sabes como son? Vou a poñer, porque son feas pero bonitísimas. Unha cosa que... Ai, é que repelús. Aí a tedes. Bonita e fea ao mesmo tempo. Non, ese é Slytherin. Non, non son Slytherin. Papilio Macaón. Non che recomendo, paso meus soños loitando, escalando e, sobre todo, tiscando lixo do cerebro. E non creo que ti sexas algo a descartar. É a de bichos. Pois a mellor sí. Hoxe vin un videoclip de Katy Perry donde tamén saía unha Macaón. Como é tan vistosa, pois supoño que a utilizan. 8. E despois eu tamén soño moitísimo con auga, augas tranquilas ou augas revoltas. E soño moitísimo. A vos non vos pasa? Vos non tedes lugares recorrentes que non existen? Porque tais, as caras igual non as podemos inventar, pero os sitios sí. Eu xuro vos que teño unha praia que topográficamente non ten sentido ningún, que é como a mestura de moitas praias, pero non é unha concreta, e sempre é a mesma. O sea, sempre é a mesma topografía, non hai ningunha variación. É como se realmente estivera noutro lugar. O río, eu vivo preto do río, non vou moito, non teño moita relación co río, pero teño aí cerca. Moitas veces soño con el, pero non é el, pero é el. É unha cousa rarísima. Agora tes ganas de ver Origen. Pois a min Origen non me gustou nada. Pero nada, Pareceume... non me gustou nada. É que Nolan... Mira que outro día vi en... Espera, vou meter a pata. Primeiro vou comprobar. Sí. Interestelar é de Nolan. Interestelar moloume moito. Pero Origen... Non lo puedo ver. Na meditación, os lugares poden crearse, na meditación sucede, de feito. Nunca cheguei a ter unha meditación tal. E nunca a vou ter, porque nunca dou pasado de nivel. É como os videoxogos. É que ti canto máis buscas algo, menos o vas a topar cando estás se meditas. Entonces, teño que cambiar o chip, senón nunca vou pasar de nivel. Pero nos soños sí. O pasa é que me fastidia porque non invento lugares novos. Teño 4 ou 5 lugares que son sempre os mesmos e non sallo de aí. Digo, pero chica, non te inventarás algo novo, por favor. Origen é a peli esa de DiCaprio na que pasa por distintos soños. Que chega un momento que está nun soño dentro dun soño, pero non sabes exactamente se saiu, se non saiu, ou se volveu a entrar. Eu, sinceramente, non é que me perdera, que eu levaba ben, pero foi en plan de... É que non me enganchou. Terei que volver vela. Podo intentar dar outra oportunidade. Eu vin algo máis de Nolan. Filmografía. Interestelar flipoume. Non me gustou o final. Todo hai que dicilo. Interestelar iba todo ben,
pero quixo salvalos a todos e que todo fora chupi fantástico. Non acabou de... Non, sobrábame certas cousas, pero polo demais flipoume. Eu pasei toda a peli esperando un final traxiquísimo, vale? Entonces creo que Nolan tiña que ter deixado a peli en certo punto e non ir máis alá. Entón quedarte con certo sabor doce amargo. Eso iba a facer a peli, iba a facela unha obra mestra. Pero como Nolan quixo ser feliz, pois empalagou. Sabes cando estás comendo un postre que dices, jo, que ben, que... hai un momento no que tiñas que parar de comer. Porque se comes máis xa che empalaga e xa che jodeu todo o que comiches antes. Un pouco así, a de Nolan. Volou máis o marciano. É unha peli que podía non existir e non pasaría nada. Cal, Interestelar? Ou Origen? Home, claro que vi en pelis, claro. Vi en Memento. Memento gustoume moitísimo. Por suposto, vi Batman Begins, O Cabaleiro Escuro, Lenda Renace, claro que as vi. Dunkerque non a vi. Non a vi. E botaron na TVG, pero claro que na TVG poñen a cada hora, píllate algo na TVG. Roma, cidade aberta. Roma, città aperta. De Rossellini, no. Rossellini teño aí pendente. Espera, que eu de Rossellini algo vin. Que vin de Rossellini? Agora non me acordo. Non me acordo, algo de Rossellini vino. Rossellini non acabou de caerme. Eu son de Fellini vime todo. Son unha enamorada de Fellini. Cántame. Amarcord, e la nave va, la Dolce Vita, Otto e mezzo, vime todo de Fellini. Bueno, igual non todo, igual estou exagerando un pouco. Pero Amarcord tedes que vela. O sea, Amarcord. E la nave va tamén é bastante divertida, pero Amarcord non sei, ten unha dozura, unha cousa, un aire de primavera, de adolescencia, de despertar dos sentidos, de inocencia, de... Amarcord mola moitísimo. É que ademais hai esa escena icónica do tipo que se sube ao árbol, porque é un tipo que non é ben de todo. E o tipo que se sube ao árbol e empeza a berrar «Pagui unha dona!» porque quere... En fin, pero é tan... Encántame Amarcord. Unha das miñas pelis favoritas no mundo, Amarcord. Poido vela 1001 veces. Viches Amarcord pola miña culpa. Aí xa parades cinefilamente, xa me sinto incapaz de dialogar.
Non te preocupes, Tais que ver a Marcos. A todo mundo yo digo, tais que ver a Marcos. Tamén sabedes jolines, que me sorprendeu moito, moi gratamente, porque claro, mezcla estilo Fellini, Rossellini a ese cine italiano tal. Ai, porque nunca me salen os nomes. Sorrentino. Vale, Sorrentino, el joven papa, a serie del joven papa, en serio, tedes que vela. Jude Law. No, Jude Law. No, a serie impresionante, o guión impresionante. Pasas unhas ganas de darlle hostias hasta o último capítulo, impresionante. E Jude Law, con chándal blanco, sendo o papa. É que eu, de verdade, que guapo está. Mira que a mí Jude Law nunca me gustou, pero é que ni el joven papa eu que me casaba con el. O sea, é unha cousa, porque durante os capítulos hai como que a xente sinte certa atracción enigmática por ese papa e os seus ollos azules. Entón, hai como o dilema de se será se de verdade será un santo enviado divino, porque hai xente que o pensa, ou que pois que non, que simplemente a xente chagas. E digo vos que casi me creo que era un enviado divino, porque está tan guapo. Pero tan guapo. Pasolini é duro, pero é interesante de ver. Veréis la juventud, entonces, porque estou segura que a velas ainas que vin que non pillo polo título, probablemente. La juventud recomendaronme e non a vin aínda. Está en... No, espera. Sí, La Juventud está en Amazon, que sí que vin, a que me falta La Gran Belleza. La Juventud está moi guai. Podes buscala, Tais, que La Juventud sí se gusta. Boas, ojo, Félix, que pasa, bro? Na segunda tempada del Joven Papa, polo visto, sale John Malkovich, que non sei se está igual de guapo. John Malkovich depende da peli, ás veces pareceme que divino e outras veces que non tanto. Sigo, é que eu creo que eu teño un problema cos sotanas, porque outro día vinme outra peli. Mi español es terrible, lo siento. Bueno, pues aquí no estamos hablando español, que estamos hablando gallego, así que... Bueno, para rematar, teño que rematar este directo, que me estou alongando moito. Eu quería facer unha cousa breve que despois quería subir a YouTube. Que desgraciados sodes, vos dous. Vi dúas pelis, vale, que podíamos falar delas tamén. Unha cal era? Non me sale. Salía Álvaro Morte facendo de cura. Está moi guapo coa sotana, vale? Eu teño problema coa sotana. Immaculate. Vin Immaculate, que pensei que non me iba a gustar. E sí que me gustou. É de terror, un pouco grimosa, o final bastante forte. Tedes que ir preparados. E Álvaro Morte está guapísimo, pero non vos deixedes enganar, vale? Entón, claro,
Eso, pero qué guapo está. A ti molabache Padre Casares, fijo. Pois non, Padre Casares non. Non me gustaba nada o seu personaje. Pero para nada. Tens que ser tóxico, como Álvaro Morte en Immaculate. Entonces así, sí. O Padre Casares, fatal. Non me gustaba. O sea, non me gustaba. O curioso é que o actor de Padre Casares... No, vou contar unha mentira. Como se chama? Padre Casares... Como se chama o tipo? Pedro Alonso. Sí, Berlín, como Berlín mola, home, como Berlín está guapísimo. Como Padre Casares, ves, non tanto, tan así, pero non tanto, de a toxicidade. Porque o Berlín tamén, que charao. E outra peli donde hai sotanas que eu digo aí, Dios mío, que guapo está. É La Misión. Jeremy Irons é guapete. O sea, Jeremy Irons, pues aí nada. Sí, qué guapo está con sotana, madre mía. Hai unha serie que o Silvestre fai de cura e penso que vas flipar, según o que dis. Non sei, tiene ese rollito. Igual hai homes que teñen rollito con as monxas, pois eu non sei, os sotanas, chica. Pero non en directo. En directo non, eu en pelis, sabes? E aí digo, que guapo está Jeremy Irons, que guapo está aí Álvaro Morte, sabes? Aí, ou Jude Law, que Jude Law, que papa, madre mía. Pero en directo non. O sea, así en directo as sotanas non che o mesmo, Dalle sex appeal do cine. Houston, temos un problema. No, Thais, vasme decir que Jeremy Irons non está guapo en La Misión. Bueno, igual me estou flipando un pouco, ¿no? Na escena final igual non está tan guapo, pero durante a peli sí. Sí. E hai outra peli dun oscuras que van a Japón que non me acordo como se chama. Jesuitas. Japón. Película, como se chama a película? Silencio. Que é Liam Neeson. Liam Neeson con sotana tampouco está nada mal. A ver. Esta é de Neeson. Silence. Que bueno, en realidad non sale tantas veces con sotana, pero está guapo igual porque Liam Neeson está guapo sempre. E o coprotagonista, pois tampouco está mal. Aí sí que vai con sotana, eu aí xa me perdo. E Jeremy Irons. Pois está guapo. Mira que porte. Mira que porte, por favor. Vale, no, estou enferma.
Pero mellora moito coa sotana. Joder, que sí. Melody, eres hierófila, recoñecio. Vale, esa mina. E é guapa. Vedes, non estou tan tola. As capturas, os fotogramas non lle fan xusticia. Nesa película está guapísimo. E se non lembro mal, sí, Jeremy Irons é un dos mosqueteros en El hombre de la máscara de hierro. E tampouco está mal. Está máis guapo Malkovich nesa peli. Pero Irons tampouco está mal. E non van con sotana, van de mosqueteros. Así que non teño un problema. E o problema teño cos non sei como, pero sí, teño problemas coas sotanas, vale. Veña, vale, vou recoñecelo. Coas sotanas e coas pelis de época. Xa, a min vístesme un hoxe de señor do siglo XIX, eu creo que hai problemas comigo. Tesme que atar a unha silla, porque igual sí que me perdo un pouco. Pode ser. Que estou exagerando, que estou de coña. Despois a ver que pensades. Pero, por exemplo, cousas que lle sentan moi ben aos homes. O fajín do traxe de galego. O sea, deberíamos recuperar, remodernizar o traxe tradicional, remodernizalo, xa que somos tan gallegos e moi gallegos e mucho gallegos, e recuperar o bon vestir. E que todos se vestiran así, e co seu fajín. Que delicia iba a ser ver a todos os homes así co fajín. Isto, que? As mulleres con corpiño e saia? Pois sí, por que non? Porque a mí pareceme cómoda a saia, é quentiña, práctica. Eu pexo. Podíamos recuperar. Se para que todos vaiades con fajín temos que facer todo o esforzo de ir cun corpiño, cun xustillo e tal aí facéndonos as ricachonas, creo que podemos pasar por esas. Sí. A mí paréceme... Busca a Miguel Ángel Silvestre na serie de Rol de Cura. Ai, no. Ai, Dios. A ver, teño que ver a serie. Porque aquí, sinceramente, pouca elegancia levando a sotana. Tal é como pillaron, sabes? E aquí, co clergyman, non acaba. O clergyman non, eu é a sotana. Me vale o traxe corto. Vedes que son exquisita. Bueno, teño que verlo na serie, xa che direi. Se vexo a serie, xa che digo, Miguel Ángel Silvestre. En Velvet estaba moi guapo. En Velvet gustoume, ves? Pero claro, iba coa elegancia dun terno. Claro. Tamén podíades recuperar os ternos, se non queredes ir con fajín. Podíades recuperar o de ir todos vestidos con traxe. Porque isto era elegancia. Así vestían, claro, os máis ricos vestían cos mellores traxes, e os máis pobres co que podían, pero tamén iban con terno, é dicir, con chaleco e tal, e parece moi elegante o chaleco, sí. De feito, outro dos meus fetiches, este non leva sotana, isto non é un secreto, todo o mundo sabe, entón non vos vou desvelar ningún misterio. Simon Baker, en The Mentalist,
Por favor. Por favor. Podedes todos ser elegantes como Simon Baker en The Mentalist. Se as mulleres temos que facer un esfuerzo de vestir de alguna maneira elegante, nego máis tacóns, eso sí, pero recuperar algunha prenda que vos parezan a vos elegantes, recuperámolas. Pero baste así, por favor. Yo... En Sense8 molou 1000. Quen sae en Sense8? Simon Baker sale en Sense8? Pois entón teño que ver esa serie. Que non acabou de engancharme, pero se me dices que sae Simon Baker, apunto. Para min elegante é Elementary. O de Elementary, quen é? Ah. Bueno, este xa vai versión modernete, con esas camisas así e tal. Bueno, tamén me vale. Comprámolo como elegante. Venga, va. Podedes ir así, se non queredes ir como Simon Baker. Miguel Ángel Silvestre saiu no Sense8. Vale, perdón, que eu xa perdínme. Dixen Simon Baker e xa me fun eu a Australia. Que conste que o Baker agora non é tan actor, que é produtor e director de cine. E fixo unha peli sobre surf, sobre unha novela que é un clásico australiano, e por suposto é unha novela sobre surf. E a peli está moi ben. Sinceramente, sorprende. Está moi guai. Ten algún defectiño e tal, ou se non che gusta a historia, ou mellor o ritmo, ou tal, igual non vos gusta. Pero a peli ten calidade. Ademais, se gravaron uns sitios, unhas escenas algo perigosas. Está ben. Breath se chama a peli. Bueno, en fin, miña xente, imos pechando directo, non? Que vos parece? Creo que este vou nos recortar e que se queden estes misterios e ao principio vou nos subir a YouTube. Sí, eu por mí tamén. Levamos aquí 2 horas e pico. Non era a miña intención. Sinto moito tervos aquí entretenidos tanto tempo. Pero bueno, pásase ben, non? Nada. Vémonos, deixademe ver o calendario. Vémonos o próximo xoves. No. Sí, vémonos o próximo xoves. Ese fin de semana faremos directo de bibliomancia para o mes de outubro. E o luns 30 temos luns de tea na Lobeira. O sea que a semana que ven é bastante intensa. O luns de tea o 30, pero o xoves que ven, o próximo xoves é o día 26. O día 26 temos xoves ás bravas. Deixo, se queredes, podedes me propoñer unha temática. E despois, ese fin de semana, non sei que día, vou facer bibliomancia, porque como o día 30 teño o luns de tea, pois non o podo facer o día 30. Entón, teño que facer o 28 ou 29. Xa veremos. Respecto aos mamuts, segue vixente, pode seguir vixente mentras non inventamos nada. Ou que non teña mamut, que o mamut xa o quitei. Entón, teño que poñer outro peche.
Venres 26 igual non estou que me... Da igual, que vos venres creo que non podo facer directo. Nada, moitas gracias por estar, moitas gracias por aturarme, moitas gracias por este cachiño aquí comigo e pola vosa resistencia estoica. Vémonos o próximo xoves. Bicos!